Bueno, boa tarde a todas e a todos. Vamos a dar comezo a sesión extraordinaria urxente do Pleno do Concello, sendo o 14 de xaneiro ás 8:32 horas. Seguindo a orde do día, primeiro punto, ratificación da urxencia da sesión. Bueno, comentar que esta sesión non podíamos esperar ao pleno ordinario debido aos tempos da Diputación da Coruña, os plazos para entregar este post social. Certo é que a documentación, por diversos motivos, non estuvo preparada cos 2 días hábiles que marca a lei para non ser extraordinaria e urxente. Bueno, voulle pasar un primeiro turno ao grupo da oposición antes de votar a ratificación. Bueno, pois si por tema de plazos, pois é conveniente facer este pleno para non perder eses cartos que veñen para favorecer os nosos veciños, pois adiante ca urgencia da sesión. Vale, vamos a pasar a votar a urxencia. Votos a favor? Vale, queda aprobado. Seguindo a orde do día, punto 2 e último, a proposta de acordo da Alcaldía ao Pleno da Corporación Municipal o asunto a aprobación do POS adicional 1/2026 para gastos sociales extraordinarios. Bueno, decir que non corta co ditamen da Comisión Informativa, debido a que non se convocaron, non se convocou a mesma cos 2 días de anterioridade. Polo mesmo motivo, polos plazos marcados pola Diputación, había que convocar este pleno extraordinario e non podíamos chegar a facelo no seguinte pleno ordinario. Paso yo un primeiro turno ao grupo da oposición. Me vou dicir o mismo, o normal é que se fagan as cousas en tempo, pero, bueno, se non hai tempo para facer as cousas, non van a pedir os nosos veciños unha subvención polo tema de non facer as cousas a tempo no Concello, entonces considerase aceptada esa urgencia. Vale, vamos entón a pasar a votar a inclusión. Votos a favor? Queda aprobado. Ahora sí, vai a pasar a concelleira de Servicios Sociales, Estefanía Calvelo, a facer a proposta. Boas noites. O que se trae aquí o asunto é a aprobación do POS adicional do 2026 para gastos sociais extraordinarios. Logo de ver o expediente referente ao Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, POS adicional 1/2026 da Diputación da Coruña, para o financiamento de gastos sociais extraordinarios e de ver os antecedentes que se nomean na proposta, elévase ao Pleno a seguinte proposta de acordo. En primeiro lugar, participar no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, POS adicional 1/2026 da Diputación Provincial da Coruña para o financiamento de gastos sociais extraordinarios, aceptar a totalidade das súas bases e solicitar a aplicación da achega provincial asignada aos gastos sociais, segundo se indica a continuación, por un total de 142.016,36 euros, destinando para gastos correntes 139.016,36 e 3.000 euros para investimentos. De acordo coa memoria que se aporta, destinaríanse 25.000 euros para reforzo do personal técnico dos servicios sociais, neste caso sería personal de apoio de coordinación do servicio de axuda no fogar. Destinaríanse 21.200 euros para axudas de emerxencia e necesidade social. Logo, destinaríanse 70.816,36 euros para a SAF dependencia, para ampliación da bolsa. Destinaríase para actividades de acompañamento, socialización e desenvolvemento de hábitos saudables 3.000 euros, para o plan de loita contra a soidade non desexada. E, finalmente, 19.000 para servicios de respiro familiar e conciliación familiar. Logo, en investimentos, como dixemos, os 3.000 euros que sería para a compra de material para o programa de deterioro cognitivo, conformando unha cantidade total de 142.016,36 euros. En segundo lugar, como segundo punto desta proposta, comprometémonos a facer constar a colaboración da Diputación da Coruña en toda a información impresa, informática ou audiovisual que fagan das actividades ou investimentos subvencionados, así como no seu caso na páxina web e redes sociais, e, como terceiro punto, facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e correspondente expediente. Vale, unha vez exposto, paso o primeiro turno ao grupo da oposición.
Unha vez máis, pois traemos o POS, en este caso o POS social, unha subvención por parte da Diputación, uns importes de cartos que veñen dirigidos aos nosos veciños. Como digo eu, pois nunca o Partido Popular vai a votar en contra de ningunha subvención, de ningún aporte económico que veña para este Concello, sea da Diputación, sea da Xunta. O único que, como vostedes teñen maioría, están acostumbrados a facer todo o que dispoñen sin contar con nada, pois o noso voto vai a ser da abstención, en primeiro lugar, porque xa teñen ustedes suficientemente número de concejales para aprobalo, en segundo lugar, como non contan con nós para facer ningunha proposta nin aportar nada, pois aí está a proposta que ustedes traen e que propoñen este pleno. Pásolle un turno de réplica á Concelleira de Servicios Sociales. Nada, simplemente aclarar que, tal como se aclarou noutros plenos onde se trouxo aquí o POS social, en base pois ás necesidades que detectan os técnicos e as técnicas de servicios sociais, e en base a eso pois elaboramos esta proposta, nada máis. Pásolle un segundo turno ao grupo da oposición. Se vostedes o consideran así, así está feito. Vale, antes de pasar a votar, simplemente decir que, abro as portas ao grupo do Partido Popular para facer algún tipo de aportación nestes POS. Pode que co alcalde neste caso teña que convocalos, pero, como sempre, todos os anos son as mesmas fechas. No caso de que teña algunha aportación no seguinte POS, no plan de obras, poden enviálo por registro ou facer unha chamada e intentaremos telo en conta. Vamos a pasar a votar. Votos a favor? Abstencións? Vale, queda aprobado. Levantamos a sesión.